Boas tardes, pois nada, estamos aquí para darlle brillo a esta boa nova que é a incorporación de Iván, un xogador, un rapaz de sobra coñecido por todos, e bueno, pola parte da directiva e do presidente, o que quero é darlle a benvida, felicitarnos porque volva ás pistas e ogallá sirva para o obxectivo e sirva tamén para que el pense en continuar. Aí o deixo. Non máis, gracias. Benvido, Iván. Bueno, unha das preguntas que queríamos facer era cales son os motivos para a tua volta ás pistas. Bueno, a verdade que non, cando dura mucho amor, tuve que pensar moito. Un dos motivos está claro, vendo que, por exemplo, Ramón non vai poder xogar, que era un dos pilares defensivos, pues, bueno, sempre que podo botar unha man ao club que no seu momento tanto me axudou a crecer como xogador e a salir fora e chegar onde cheguei, pues, bueno, sempre que se poida botar unha man, pues, a eso estamos, non? Está claro que agradecer a directiva e ao corpo técnico por pensar en min e por darme esta oportunidade de certo modo volver, que bueno, está claro que arriesgan, porque bueno, son casi 2 anos sin xogar, e bueno, agradecese que pensen en un, intentaremos devolverlle a confianza, pois aportando todo o que se poida na pista, non? Bueno, despois de 2 anos parado, como te atopas e que esperas aportar ao equipo? Bueno, a verdade que físicamente, bueno, atopome ben porque sigo moi vinculado ao que é o deporte, sigo facendo exercicio a diario, o único que sigue é tomar un pouco de sensacións na pista e entrar en dinámica de grupo e demais, pero bueno, creo que este mes e pico que queda esta fase, pois temos tempo para traballar todos eses aspectos e nada máis. Moi ben, gracias. Vamos con entrenador, con Dura. Nada, outra das preguntas que facía Iván, que esperamos de Iván Amorella? Creo que, como ben dixo, Toñito Iván é un xogador de sobra coñecido por todos, ven a desenrolar un papel principalmente defensivo, tal como ele explicou, vale? A nosa baixa neste caso de Ramón, pois obligounos prácticamente a buscar unha solución dentro do plantel. Como tuvemos outra baixa máis, que neste caso foi a de Argo, pois non nos olvidamos, o único xogador no que pensamos era Iván e tiña que ser Iván. Desde o primeiro momento mostrou moita predisposición a axudar o clube, tiña moita motivación por volver e por botarnos unha man neste obxectivo. Creo que é o único reforzo posible que podía estar hoxe aquí. Hai que agradecerle que volva ás pistas, eu estou seguro de que non é un riesgo para nós nin para ele, e que nos vai axudar a cumprir o obxectivo que é o que todos queremos. Bueno, sin duda é un plus de ilusión para tanto o equipo como a afición. Algún mensaje que mandarlle a afición de cara a este tramo final de competición? Que nos bote unha man no que poidan, que nos axuden, que nos animen desde a casa, desde chegar ao pabellón hasta que nos permita o aforo, se é o 50%, se pode haber máis xente dentro dun mes e medio, pois ojalá pois veamos ese pabellón cheo que todos queremos. E Iván ven a sumar para que a xente se anime o equipo e todos cumplamos o soño de ver o Carballo vestido de prata. Bueno, sin máis, moitas gracias aos tres e a por todas. Nada, reiterar a boa disposición de Iván. Primeiro vamos a conquerir o primeiro obxectivo, que é o de conseguir clasificarse. Se podemos quedar primeiro, mellor que mellor, xa estamos.
despois dalo todo para conseguir ese ansiado ascenso que xa toca. Desta vai.